Hola, chicos. Estoy en el patio del colegio, deseando que pronto podáis volver a él. Mucho ánimo. Os quiero mucho. Un besito. Hola nenas, hola nenos, que tal estades pasando na casa? Eu tamén estou na miña casa, xa sabedes que non podemos salir. Mándovos un bico moi grande e cuidarvos moito. Adiós. Nenos e papás, pronto volveremos a vernos e pronto todo volverá á normalidade. Xa veredes como pasan rapidiño estos días. Fe e ánimo. Hola niños, hola familias. Quería desearos mucho ánimo para este tiempo en casa y quería deciros que seguramente pronto volvamos a vernos de nuevo, porque juntos es mejor, juntos lo vamos a conseguir, todo saldrá bien. Un besito. Hola, que tal? Como estades? Eu tamén teño que estar na casa como vós, vale? Venga, un biquiño. Chao. De aquí non nos vamos a rendir, aguantaremos e loitaremos por todos nós e por todos vós. E xuntos desta sairemos. Ánimo a todos. Toco el suelo, arriba, corriendo. Ya queda menos. Bo día, trico trico, bo día, trico tra. Bo día a todos, bo día, como estades? Seguro que todos chupi chupi guai. Un bico. Rapaces, xa queda menos. Esto serviranos como experiencia pa que aprendamos a disfrutar cada momento da nosa vida. Hola, me gustaría mandaros un abrazo muy grande a todos y todas los niños y niñas de nuestro cole y deciros que dentro de estas circunstancias que estamos pasando, que son totalmente nuevas para todos y todas, pues que podamos disfrutar lo máximo posible de nuestras familias, que en el fondo es lo más importante. Os mando un beso enorme y espero que pronto nos veamos. ¡Mua! Moito ánimo, que desta vamos a salir todos xuntos. Bicos. Entre todos ímolo superar. Ánimo a todos. Hola, espero que estedes levando isto o mellor que poidades. Falta pouco para poder vernos e seguir compartindo momentos todos xuntos. Así que nada, moito ánimo a seguir así de fortes, que xa nos queda menos. Hola chicos y chicas, quería mandaros todo mi ánimo en estos momentos y deciros que os echo mucho de menos. Bueno, mandarvos desde aquí, desde a casiña, moita paciencia, moito ánimo, espero vervos pronto polo cole e un abrazo forte. Hola rapaces, que tal? Espero que ben, tanto vós como a vosa familia. Bueno, estamos vivindo unha época bastante complicada, pero bueno, sempre hai que quitar algo positivo, e o positivo desta temporada que estamos vivindo é que temos que aprender a valorar todas as cousas que temos no noso día a día, que son moitísimas, e non lle damos aprecio. Agardo con todas as forzas poder vervos canto antes, estar todos xuntos, e deséxovos o mellor. Un bico enorme. Hola! Desde a casa tamén estamos con vós, así que moita forza, moito ánimo e sobre todo moita saúde. Vémonos en nada. Un bico moi grande para todos. Que tal, rapaces? Como levades estes días? Espero que ben. Disfrutade da familia e aproveitar tamén para repasar un pouco. En nada vémonos. Un bico grande. Cuidádevos. Hola, ¿cómo vamos? Bien, ¿no? Venga, ánimo y a cuidarse. Chao. Hola, quería aproveitar para mandarvos un saúdo e desexando que estedes todos o mellor posible e tamén lembrarvos que aproveitedes o tempo para facer así cousiñas atrasadas e sobre todo lectura. Ata pronto. Hola chicas, hola chicos, que tal? Espero que estedes levando isto o mellor posible, que nos acostumbremos a esta situación da que seguro que imos aprender moito, e sobre todo pensade que xa queda moitísimo menos para volver vernos. Hola chicos, ¿qué tal estáis? Espero que bien. Vamos a convertir esto en una oportunidad, ¿vale? Mucha esperanza, un abrazo muy grande para todos. Estos Estos días más que nunca nos damos cuenta de lo importante que son las personas. Con vuestro trabajo diario y vuestro gran corazón podéis cuidar y mejorar el mundo. Confío en vosotros y estoy segura que entre todos lo conseguiremos. Bueno, chicos, aquí terminamos. Un besito muy fuerte, cuidaros mucho y a dar gracias a Dios por la vida de cada día. Un besito.